Pois abrimos xa este espazo de entrevista centrándonos no que vai a ser a xenda desta fin de semana. Temos varias propostas que comentábamos antes do boletín de noticias e agora nos vamos a centrar nunha delas porque temos doble proposta relacionada esta fin de semana coa música tradicional e moi relacionada con dúas persoas que están hoxe aquí comigo nos estudios e que nos van a dar máis datos destas actividades. Temos por unha banda Isidro Vidal, moi bo día. Hola, bons días. E temos tamén a Lorena Crespo, moi bo día. Moi bo día. Bueno, pois esta iniciativa creo que xurde un pouco por parte dos dous. Eu decía, bueno, que o impulsor é Isidro, pero un pouco por parte dos dous e de todos os grupos que se van a sumar, porque decíamos doble actividade que quere pois poñer en valor a música tradicional, non, Isidro? Sí, bueno, vamos a facer unha programación para hoxe a tarde e outra programación para mañán a tarde para ter así un pouco máis dinamizado tamén o pobo e que a xente pois teña máis actividades tamén para participar en diferentes horarios. Pois esta actividade, como decíamos, comeza hoxe en Ozoco, que tiñamos aquí unha planificación que parece que, como pasa moitas veces, pois a última hora hai algún cambio, así que vamos a contalo. Estaba previsto que en Ozoco tivéramos conversa entre ferreñas hoxe. Sí, vamos a cambiar isto, non? O título vai ser o mismo, conversa entre ferreñas, eso non vamos a cambiar porque ao final vai ser unha conversa entre ferreñas. Vale. Non? Pois o que íbamos a ter ao final non o podemos ter, pois bueno, hai cousiñas da vida que a veces pasan que son imprevistos, pero logramos solucionalo rápido e vai vir Nuria Gesteira, que é unha grande pandereteira e cantadora, que nos vai a facer un pequeno obradoiro, concerto didáctico sobre a pandereta e os instrumentos e utensilios cotidianos que están ligados á voz na música tradicional. Perfecto, así que hoxe a cita se mantén ás 7:30 da tarde, creo que era. Ás 7:30 da tarde en Ozoco. En Ozoco. Vale, pois isto é un preludio do que vamos a ter mañá. Que mañá vamos a ter pois un gran concerto, unha actuación dedicada á música tradicional. Tamén. Sí, mañán o que vamos a ter son como dúas partes do que a continuación do festival, que primeiro ás 7 da tarde temos o gran concerto, como lle chamo eu, no Auditorio Manuel María do Carballiño, e despois ás 9 da noite nos desplazaremos á Plaza Juan Corral Pajariño para facer un serán e foliada. Pois vamos a falar un poquinho deste festival de mañá, se vos parece, porque temos aquí varias agrupacións, bueno, son todas de por aquí da contorna, creo. Sí, ao final é todo comarca Carballiño Ribeiro, eu creo que resumiría así. Sí. Temos unha pequena ampliación que é Ventraces, pero bueno, igual po ano que ven podemos metela dentro da nosa comarca. Bueno, pois contanos, que grupos vamos a poder ver? Sí, bueno, antes de falarche dos grupos, eu vouche falar do concepto do que é o concerto, non? É dicir, o concerto, normalmente cando vamos a un festival, os concertos sempre toca un grupo, logo toca outro grupo, logo outro. Eu creo que, ou nós creemos que dentro da música tradicional eso nunca foi así. É dicir, a música tradicional sempre se disfrutou en comunidade, todos xuntos, da igual que un fora que tocara mellor, outro peor, da igual que fora daqui ou doutra comarca, todo o mundo tocou xunto sempre. E nós quixemos facer eso, entón o que fixemos foi xuntar a todo o noso alumnado de diferentes grupos e poñelos a tocar a todos xuntos. Vou a facer aquí un inciso logo, xa que falas de todo o alumnado, que vamos a darlle un poquinho de voz a Lorena, porque sí. Lorena estás explicando moi ben, non sí, teño claro, ningún problema. pero bueno, a ver, queremos que ti tamén nos contes algo, porque Isidro dá clases en varios destas agrupacións que van a tocar, pero Lorena tamén, que eres profesora de pandereta tamén. Correcto, dou clases no Centro Sociocomunitario daqui do Carballiño, teño dous grupos, un, bueno, pois que leva xa máis anos e que xa leva máis tempo tocando e outro máis de iniciación, por así decir, pero vamos, que tocan todos e van a participar todos. Aparte diso, tamén dou clases no Concello de Maside para adultos e tamén no colexio. E aí teño alumnado dende os 3 anos. Ajá, bueno, que amplia variedade, de 3 a 90 e pico, que hai alguna do centro sociocomunitario. Totalmente. E decía Isidro, bueno, primeiro, o plantexamento do concerto, que todos estes grupos pois fagan actuación conxunta, non? Porque aquí se trata de música tradicional, diversión, conxugar música, canto, creo que tamén hai, non? Que hai cantareiras. Sí, o principal do festival é dedicado ao que é a pandereta e ao canto tradicional. Ajá. É dicir, vai haber outros instrumentos, pero bueno, o papel principal vai ser o canto e a pandereta.
E bueno, de feito, o que fixemos tamén foi, vai vir tamén Diego Cabaleiro, o poden coñecer porque é pandereteiro do grupo Fiadeiro, forma parte de Pelepao tamén, e fixo xiras pois co gaiteiro Budiño, e ele é como o artista principal porque é o único profesional que se vai subir ese día ao escenario e non vai facer un concerto el solo. É dicir, el fará pois unha peciña el solo, pero o resto vai tocar con toda a xente que se suba no escenario para facer eso que falábamos antes un pouco de da igual que sexas bo ou sexas menos bo, que todo o mundo toca xunto. Todo o mundo é bo. Eso é. Con tal de coller a pandereta na man xa está. Claro, que ademais vos estades fomentando eso, que a xente se anime, porque a veces nos dá, bueno, estas mulleres que tocaban a pandereta de sempre, pois igual se animan máis, pero temos que animar tamén a xente nova, que non sei se están tamén animando. Sí, totalmente. Bueno, nova e tamén no sociocomunitario hai mulleres maiores que se están animando por vez primeira tamén. Totalmente, teño alumnado que ao mellor ten 70 anos e é a primeira vez que colle unha pandereta na man. É dicir, o importante é que todo o mundo se anime, todo o mundo vexa o tradicional como algo da casa, non como eses que se suben e cantan e tocan, non. Era algo que formaba parte de nós e algo que debemos seguir fomentando e conservando, sobre todo. E o que decía Isidro, non? Pois unhos o farán mellor, outros peor, pero ninguén mal, así que isto é o que vamos a unir, non, neste festival. Efectivamente, os valentes son os que se suben ao escenario e tamén os que veñen a aplaudir e a acompañarnos. E bueno, pois agora si queredes, que grupos vamos a ter? Porque decíamos Carballiño e Ribeiro amplamente representado, non? Sí, pois mira, vamos a ter as pandereteiras ozocoroteiras, que teñen a súa sede en Ozoco, as ferriñas de liño, que son as miñas peques daqui de Carballiño, temos as pandereteiras de Maside, as pandereteiras do CPI Terras de Maside. Correcto, do cole, sí. Logo están as pandereteiras do Centro Sociocomunitario do Carballiño, a Asociación Cultural Beira do Avia de Leiro, as cantareiras do grupo Aridiños de Arnoia, o grupo Vela e Vai de Ventraces, e vamos a ter, que isto non ten nada que ver cas cantareiras, pero bueno, vamos a facer unha pequeniña actuación da banda de gaitas do Carballiño para seguir fomentando un poquinho a súa volta outra vez á actividade. Sí, porque decías antes, bueno, canto e pandereta sobre todo, pero lle vamos a sumar tamén as gaitas porque acabamos de reestructurar, non, esa banda de gaitas fai pouco. Efectivamente, entón pois quixemos metela tamén un poquinho aí pois para que se vaya tamén vendo no pobo que volve outra vez estar activa. Pero bueno, o papel principal aquí vai ser o que é a música oral do canto e da pandereta. Estades os dous moi implicados en isto de que a música tradicional se valore, se respete, se faga, sobre todo, non? Que ese obxectivo. Como vedes que se está acollendo por parte da sociedade? Porque a mí me dá a sensación de que hai pois como un resurxir da música tradicional, que antes decía Lorena, non? Que non é o de antes, senón que xa parece que é tamén de agora. Correcto, é dicir, o que sí que temos que ter en conta é que hai modas, non, eso non o podemos negar. Agora ben, temos que ter moi presente que é algo que sempre existiu e debemos ter os pés sempre na terra. É dicir, está moi ben innovar, me encanta, é dicir, eu a favor, non? Pero sempre temos que volver ás raíces e ter os pés na terra e ver co que tocaban. Hoxe vamos a calquer sitio e todo o mundo ten unha pandeireta. Daquelas o mellor había unha, e mellor non en cada casa. E tocaban cunha lata, tocaban co que podían, de aí un pouco tamén pois este concerto didáctico que comentaba Isidro que se vai dar hoxe, non? Pero sí que temos que ter sempre os pés na terra, é dicir, o tradicional é o tradicional, e a xente se anima e sempre lle decimos todo vale, é dicir, non porque toques peor non podes tocar, só queremos que comences, que probes, que che guste, que continúes. E a xente nova se suma tamén. Sí, totalmente. Está, como decías antes, un pouco máis de moda, quizás. Son modas, non o podemos negar, non podemos tapar o sol cun dedo. Bueno, pero non é malo si está de moda e eso fai que a xente se anime, o que hai que intentar é que non pase de moda. Correcto, así é, que se manteña no tempo e sobre todo que a xente que o disfrute. Sí. Que o disfrute facendo. Bueno, eu penso que sí que o disfrutan. Vos que dades clases, como vedes os alumnos e alumnas? Moi ben. Sí, aparte, eu creo que desde fai un par de anos hai un cambio no que como se fai ou se distribúe a música tradicional. É dicir, agora a xente vai a un concerto e forma parte do concerto. A xente vai a bailar os concertos, vai a cantar os concertos, inda que vayan de público. É dicir,
Non é como antes que tú ibas ver un concerto, estabas ali sentado, aplaudías e xa está. Ahora a xente é participativa. Entón, eso está, eu creo que volvendo a ser o que era antiguamente a música tradicional. Que si tes unha persoa ali tocando, pero tú bailas, formas parte do... Entón, eu creo que se está como redistribuindo o que outra vez o que o cambiando de concepto que o artista na música tradicional, non? Que non é o que está no escenario, sino que é tamén o que está abaixo, forma parte dese espectáculo, por así decirlo. Sí, porque a xente se anima moito agora a bailar e a cantar, é certo, nos concertos de música tradicional. E eu vexo tamén a xente animada, por exemplo, falábamos antes das pandereteiras do sociocomunitario, que eu me acordo que estuveron aquí cando comezou este grupo. Correcto. E estaban animadísimas. Sempre. Sí, que eso tamén é moi de valorar. Elas que se apuntan a todo, sempre que sí, sempre adiante, é dicir... E non fallan en clase, é dicir, veñen e participan e non só da miña actividade, senón que de moitas. Falábamos antes dos grupos, repertorio. Temos como facedes un repertorio, porque decíades que aquí non vai a ser primeiro un, despois outro, vaise combinar. Que nos vamos a topar, que vamos a escoitar, así sin desvelar todo? Non, un poquinho o repertorio pois fixemos un repertorio común entre o que eu traballo cas miñas alumnas e o que Lorena traballa cas súas alumnas. Escollimos o que nos parecía o máis bonito ou tal e que se van a topar? Que non sei como falar sin... Claro, é que si vou desvelar todo, pero bueno, creo que vai haber sorpresas. Vale. E non vou a dicir un número exacto porque ainda non o teño claro, de feito non contamos aínda, non, pero vai haber moitísima xente no escenario. Pero cando digo moitísima xente non é 20 persoas, nin 30. É moita xente no escenario facendo ben as cousas. Pois nada, que o que hai que facer é ir entonces a este concerto ou este festival mañá ás 7 da tarde no auditorio. Mañá ás 7 da tarde no auditorio. E despois imos a recordar que temos outra cousa que tamén se está volvendo a poñer de moda e que é moi bo que así sexa, que é pois esa foliada, non? Donde sí, vamos a... todo o mundo pode sumarse a aportar. Totalmente. Sí, hai dúas fixemos como 2 tramos. O primeiro tramo ás 9 da noite é o Serán, no que temos unha serie de grupos anotados que les van, tocan o seu repertorio de máis ou menos creo que era 15 minutos por grupo, e unha vez remate eso temos a foliada, que a foliada é para todo o mundo, todo o que queira vir se suma e se xunta, e eu espero que acabemos pois a noite tocando todos xuntos na plaza e que se escoite en Santiago de Compostela. Isto vai a ser na Plaza Juan Corral Pajariño, decíamos. Sí. Perfecto, que tamén se presta, que é amplia e se presta para elo. Pois nada, que animamos a xente a participar, a sumarse á actividade de hoxe, a 7:30 en Ozoco, e mañá, tanto no auditorio como en ese Serán e esa foliada, non? Que decíamos moi importante tamén que a xente participe actuando, pero tamén que reciban ese apoio, non? Esa calor do público. Efectivamente. Nós tamén prometemos aplaudir a toda a xente que se sume á foliada libre e agradecemos todos os aplausos que nos traen o sábado ás 7. Bueno, e que sexa unha cita para quedarse, non? A ver... A mí gustaríame que... Porque creo que non hai un concepto igual a este festival, ou polo menos en Galicia non existe un concepto así de xuntar a tanta xente, e eu espero que o ano que ven siga o seguinte, e cada vez ter máis xente e traer máis artistas e ampliar, e que non sexamos solo os nosos alumnos, sino que haxa máis alumnos de outros mestres pois das comarcas colindantes que tamén se queiran sumar. Pois nada, que Isidro e Lorena que vaya moi ben, que xa me contaredes despois a volta, pero seguro que sí que vai a ser unha moi boa doble xornada dedicada á música tradicional. Graciñas aos dous. Gracias a ti. Moitas gracias.